son los encargados de luchar contra el fuego. Hoy tomaron las calles con una reivindicación. ¡Queremos trabajar! ¡Non emigrar! Temos como moito tempo de traballo, 3 meses, non sabemos nunca cando empezamos, nunca cando acabamos. Eses 3 meses non nos dan dereito a subsidio, a ninguna axuda, a risga. A veces ni siquiera dereito a facer un curso do INEM. Para ter dereito a 4 meses de paro teñen que traballar 4 campañas, non teñen dereito a subsidio por desemprego porque teñen obriga de traballar 6 meses no ano anterior. Dicen que hai trabajo, pero que se está subcontratando e recuerdan que ellos son tamén los encargados de la prevención, pero la prevención non se hace. Facemos a prevención no verán, claro, durante a campaña, é como facer os deberes ou estudiar para o examen o último día. Non fai falta ser técnico forestal para saber que os montes están por limpar. Realmente estamos a mercede do combustible que está crecendo tranquilamente e libremente no monte porque non hai ninguén que vai a rozar. Son 500 os trabajadores que hai en Seaga, pero moitos pensan en abandonar. Están en unha situación límite. Creen que lo que va a ocurrir es que el servicio dejará de ser profesional. Non se pode subsistir. Realmente a xente que está intentando facer apaños e trampear. 3 meses de lume, un contrato por aí, un contrato por alá, moito traballo negro. Por que seguimos aquí? Porque realmente amamos o Monte Galego e amamos este traballo. Pero nos queremos un futuro e non nos dan posibilidade ninguna. Se plantaron ante la consellería a la espera de unha resposta que non ha llegado. Lo único que se encontraron foi un amplio dispositivo policial esperándolos en San Caetano.